Noa Souza Souto, primeiro que, o río. O río pasa correndo, non se para con ninguén. O río canta pras cousas e canta pra min tamén. O río canta pras abres, paxareiras da ribeira. O río canta pros prados e pras nubes viaxeiras. A todos diseu cantar, con escuro e claro son. A todos diseu cantar, aunque yo escoitan ou non. Non lle preguntes ao río, a onde vai, de onde ven. O río pasa correndo, o río non se entretén.